Olivia e o lavadoiro de cans. Vale, Perry. Prepárate para o mellor lanzamento de todos os tempos. Sí! Perry é o campeón do mundo de agarrar. Sí, e tamén é o mellor do mundo salpicando. Ei, esa é a biblioteca. Na sala infantil necesitan máis libros e estou intentando que consigan diñeiro. Máis libros, só para nenos. Iso é. E canto máis consigamos, máis poderemos comprar. Daquelas se conseguides moito diñeiro, podedes comprar moitos libros. Sí, e iso sería xenial. Perfecto! E eu podería ler moitos libros. Podo imaginalo. Hola, señora bibliotecaria, gustaríame pedir uns poucos libros, por favor. Por suposto, trouxéchelo carné de socia. Velaquí o ten. E tome estes poucos libros. Moitas grazas, nena. Espere, teñolle máis. Ai, Deus. Moi contenta me pon pensar en todos eses libros. Xa, pero aínda non os temos. Aínda temos que recadar o diñeiro. Habemos conseguilo. Moi ben, cal é o plan? Pois ningún, por agora, pero hei pensar en algo. Podes pensar e fretar ao mesmo tempo. Perry manchouse de lama naquel charco. Claro, mamá. Vamos, Perry. Ven aquí, rapaz, hai que bañarse. Bo canciño. Daquela, que se pode facer para conseguir diñeiro? Boa idea, Perry. Ei, Francine, queres axudarme a conseguir diñeiro para comprar libros infantís? Se falamos de libros de princesas, conta comigo. Que queres que faga? Pásame o xabón. Iso é todo? E axúdame a idear algo que poidamos facer que sexa divertido. Os animais son divertidos. Especialmente os cans. Non é verdade, Perry? Mangueira. Oxalá houbese algo que puidésemos facer con cans para gañar diñeiro. Vaya, mira para el que limpiño quedou. Que queres que che diga? Teño mancos animais. Claro, iso é! Montamos un lavadoiro de cans. Todos de acordo. Un lavadoiro de cans logo. Quérelo teu can limpiño, tanto como nunca virás. Trainos hoxe o teu canciño, o lavadoiro guau de Olivia. Hola, Olivia. Hola, Francine. Por que facede ruído? Estamos intentando que todo o mundo coñeza o lavadoiro guau guau de Olivia. Queres axudar, Daisy? Co diñeiro que consigamos vanse comprar libros para a sala infantil da biblioteca. Só se teño un cepillo e un peite. Cando hai que acicalar un can, sonche toda unha artista. A que si, bonitiña? O traballo é teu. Hola, bombeiro Fred. Hola, Olivia. Hola, Francine. Queres vir ao noso lavadoiro de cans? Recadamos diñeiro para a sala infantil da biblioteca. Vale. É para unha boa causa. E garantimos que sacamos todas as manchas. Pois moi ben, pero se non vos importa, a el deixadelle as manchas. Se o teu can é un porcallán, nos limpamos cho a man. Vaya, mira o que hai aí. Hola, señora Hogenmuller. Sabe o que facemos? Un lavadoiro de cans para comprar libros. Que idea máis boa. Pero eu non teño can. Só os meus gatos queridos e o meu Goebbels lindiño. Pero necesitan un lavado. Pois a Goebbels non lle viña nada mal. Por que non nos trae esta tarde? Maravilloso, deica logo. Todo preparado. Case, só falta unha cousiña. Xa está, lavadoiro de cans guau guau, todos preparados. Estación de espuma. Preparados para a espuma. Estación de enxugar. Preparada para enxugar. Estación de secado, preparados para secar. Estación de acicalado. Acicalado. Xa chegou a artista coa asistente señorita Buttercup. E non a vas lavar? E mesturala cos badocos do guau guau? Creo que non.
Daquela, se todos están preparados, que veñan os clientes. Benvidos, canciños e donos dos canciños e pavo. Antes de empezar, gustaríame presentarvos a mamá. Grazas por vir a todo o mundo. Todo o diñeiro co que enchamos hoxe este bote vai para comprar libros para a sala infantil da biblioteca. Estarán preparados para que veñades por eles dentro dunha hora. Deica logo. Adeus, Adeus e Goggles. pórtate ben, Mac. Vale, Perry, ti vas primeiro. Guau, guau, mollar, mollar. Guau, guau, espuma, espuma. Guau, guau, enxugar, enxugar. Guau, guau, secar. Esquío! Perry, non pasa nada, só é un esquío. Como ia dicindo. Guau, guau, secar, secar. Volve! Escucho, Goggles. Alto! Marcha, esquío! Fora! Largo! Señorita Buttercup. Quieto, esquío, quieto. Perry, para! Oi! Que imos facer? Os cans están fora de control e cada vez están máis sucios. Grazas ao esquío enfadado de Olivia. O meu esquío. Oxalá houvese algo que lles gustase máis aos cans que os esquíos. Espera! Xa está! Non, non, non. Atopeino! Un oso de can. Non só un oso de can. Un oso de can que poden perseguir. Eles van perseguir o oso polo tren de lavado. Vale, canciños, seguid o oso. Funciona! As estacións guau guau. Guau, guau, espuma, espuma. Guau, guau, enxugar, enxugar. Guau, guau, secar, secar. Non che está mal para estes badocos. O negocio lavadoiro guau guau de cans e pavo funciona! Conseguímolo! 5 mascotas perfectamente limpas. Oh, Hola, meu mira que bonitinho, limpinho xa quedou. estou de volta. Pronto, xa Pero estou que aquí, Mac. guapísimo estás. Parece que o lavado de cans Guau Guau foi un grande éxito. ¡Canto diñeiro! Imos poder comprar un lote de libros. Olivia, Aquí, mamá, estou a ler un dos libros que compramos para a sala infantil da biblioteca. podes acabalo pola mañá, despois de que durmas un pouco. Pero... Boas noites, Olivia, o día rematou. Non podo ir dormir, tantas cousas que quero facer eu. Deítome, non podo deixar de pensar en mañá e nas cousas que poden pasar.